Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Facepan. Stevie, xa non és amigo meu. Por que dis que xa non son amigo teu? Levo un ano vivindo no teu apartamento sen pagar o aluguer. Poñoche as camisas, como a comida, conduzo o coche mentres estás dormindo e nunca xamais che pido nada a cambio. Como se che ocorre dicir que xa non somos amigos? Estou falando de Facepan. Non aceptache a miña invitación como amigo. Iso. Mira, Osmar, xa sabes que neste chollo do Facepan mandan as aparencias e o que dirán. Non queda ben se aceptas unha amizade que teña menos de 10 amigos. Ademais, non segue os meus chíos en Twitter. Tes menos seguidores en Twitter ca a media das rebandas de pan de molde. Oiches, Moldiño, necesitas mellorar ese perfil. Engade cousas interesantes sobre ti e o que che gusta facer, e xa sabes, inclúe material que chame. Teslle que dar máis forza, máis pulo, máis chispa. Tes que adornalo un pouco, home. Que o adorne? De que falas? Queres que diga mentiras no meu perfil de Facepan? Tampouco tes que mentir, só tes que parecer máis interesante. En Facepan o obxectivo nunca foi mostrarlle á xente quen somos na vida real. O obxectivo é mostrarlle á xente o que queremos que crean que somos. Ao tempo que eles nos mostran a nós o que creen que queremos que pensemos que son cando non o son. Ola, xente, imos indo xa para o cine. Que película botan? A segunda estrea da película Os Fartos Fantásticos, versión do director. Prefería nacer outra vez a ser a rebanda con codia do pan de molde. Vaya, perdoa, Osmar, que o pasedes ben. Este perfil é tan anticuado e aburrido que se pode usar para adormecer os bebés. Non me extraña que Osmar sexa un fracasado nas redes sociais. Vouche dar sabor para que subas de categoría, Moldiño. Quen non sería amigo de alguén que fai surf aéreo? A transformación empeza cuns pequenos enfeites de nada. A ver, estudos. Graduado na Universidade de Pánford con másters en Filosofía, Contabilidade e Ciencias Panadeiras. Agora o historial laboral. Director de safaris, neurocirurxián premiado, corredor profesional de ciclismo de montaña e... concursante en Gran Pan Irmán. Quen se resiste ao atractivo dunha pseudo-celebridade? Voute engadir a ti e por que non a ti? Acaba de renacer Osmar, un delicioso bocado de pan caseiro fermentado no forno. ¡Stevie! Sí, pulincho perfil de Facepan, de nada. Que mo puliches, fretáchelo tanto que lle fixaches buratos. Non fixen nada diso. Osmar, no mundo hai dúas clases de pans. Os que non teñen amor propio e os que adoitan dormir con guantes de boxeo postos. Pero é un monte de mentiras. Non é un monte de novos amigos. Imos ver cantos tes de momento. 90. Agora é superguai, Osmar. Pero desde cando? Fago saltos extremos de caída libre no río Leite Callado vestido cun traxe dourado de lamé. Desde hoxe a mañá. Anda, convídame a xantar. Non sexas tan estrito, Osmar. Bob, dille ao noso amigo superguai que non ten nada de malo adornar o que somos e o que facemos cando publicamos novidades en Facepan. O caso é que Facepan é extremadamente potente como ferramenta de realce da nosa reputación nas redes sociais e das relacións que se crean ao redor delas. A distorsión excesiva das nosas descripcións e das actividades relacionadas pode ter finalmente repercusións catastróficas. Velo, deu má razón ou non ma deu? Stevie, o que dixo Bob foi que mentir en Facepan. Hola, Steve. É dicir... hola, Josie, hola. Non te coñezo de Facepan. Sí, somos amigos en liña. Non me dea as grazas, compañeiro. Enviáchesme unha solicitude de amizade hai pouco. Parecichesme xenial, en serio. Pero non saes moi ben na foto do perfil e non quero que alguén como a min teña xente fea na súa páxina. Debo manter a miña reputación e non podo ter todos os fracasados da cidade na lista de amigos. Non é nada persoal, vale?
Hey, Osmar! Vaya, non sabía que foses comandante do equipo de astronautas de experimentación espacial da Academia de Trigobur. Sí, non che son moito de presumir, Bob, polo menos na vida real. E ti, Stevie, fixaxeste rico como supermodelo en Moscova? Sí, formamos unha parella impresionante, eu e o señor Superguai. Que pareza que o estamos pasando de maravilla. Estupendo. En fin, teño que ir indo para a casa. E logo que Quero foi? colgar isto no muro de Facepan. Son un fracasado. Ninguén repara nestas fotos aburridas. Teño que buscar algo con máis forza, máis pulo, máis guau, para impresionar os amigos. Pero iso como se fai? De onde saiu isto? 1001 publicacións con forza e pulo para impresionar os amigos en Facepan. Ah, daqui é de onde saca Stevie as ideas. Non, esta xa utilizou. Esta sí que é boa. Hola, usuarios de Facepan. A vos non vos parece realmente aburrido que os usuarios de Facepan non teñan ideas que se poidan chamar orixinais? Que dicides? Oh, hola. Vas botar todo o día en Facepan, Osmar? Esqueciches que hoxe íamos ir a Panilandia. Non o esquecín. Ia sair agora mesmo daqui, pero despois marchou a luz e reventou a caldeira. Vaya, o que publiquei ten 18, gústame. É a primeira vez que son tan popular. Osmar, por que ollo son das teclas? Iso é imposible. Levo todo o día sen luz. Estou tremendo de frío nun cuarto escuro como ao carbón. Osmar, fixen un comentario a algo que acabas de publicar. Sei que estás mentindo, tes Teño se electricidade. contas como electricidade a enerxía que produzo coa nova bicicleta xerador que acabo de comprar. Oh, teño que colgar, Lucy. Estou canso. Outra vez quedei sen luz. Etiquetaron a Osmar nunha foto. Eu e o meu amigo Osmar divertíndonos no parque. Sí, que divertido. Ei, agarda un momento. Foi a mellor tarde da miña vida. Lucy está cabreada comigo. É a primeira vez que Osmar non bota o día laiando como a un cricas. Pois sí, está cabreada comigo. Onde está o señor Superguai, vivindo a glamurosa vida dunha estrela de Facepan encerrada no seu cuarto ás escuras? Dixo que tiña unhas cantas cousas importantes que facer. Cousas importantes que facer? Xa, aínda lle vais a ir, mofo. Pasa todo o tempo sentado publicando novidades en Facepan. Veña, muller, non exaxeres. Compañeiros, creo que é máis grave do que pensábamos. Ten a terrible cara de pato, a primeira fase da absoluta demencia digital invasora. Facepan está afectando gravemente a Osmar. A fase cara de pato é horrorosa, horrorosa. Osmar, meu, parece que estás enganchado a este choio do Facepan. Non podes vivir a través dunha pantalla. Estás atrapado. Se segues, non terás escapatoria. Oiche, sería moito máis feliz se mellorase a habilidade co Photoshop e escollese mellores Es ángulos. consciente do que dis? Osmar ten un problema grave e como amigos seus debemos axudarlle. Andando, mozos, teño unha idea. Que pasa? Ei, Stevie! Stevie mantén unha relación con Josie. Que? Como? Stevie e Josie? Non é xusto! Non pode ser certo! Non saes moi ben nesa foto. Bombonciño meu, imos ver agora quen lle gusta a quen, A ver, só teño que cambiar a miña boca pola de Pampit. Despois os ollos de George Clooney e despois a queixada de Sari Cooper. E xa estou. Sí, aprende, Stevie. Agora sí que son atractivo. Josie aceptou a túa solicitude de amizade. O que imaginaba. Josie convidoute a unha cita. O que? Unha cita? Unha cita real? Sí, unha cita real, saco de fariña. Que carallo che pasa?
Por favor, espérame abaixo. No restaurante o pan noso de cada día. É o lugar da nosa cita. Josie pregunta onde está. O que está pegado xusto á túa casa. Josie di, vaya, qué cabeza. Vémonos alí. Osmar, onde estás? Desconectaxeste de repente e pensamos que che pasara algo terrible. Osmar, amigo, a culpa é toda miña. Fun eu quen talentou a estragar a vida con esa atrapallada do Facepan. O Osmar! que? Estragar a vida? Stevie, se non fose por ese perfil de Facepan que inventaches para min, non tería unha cita con Josie. Pero unha cita real. Xusto, Bob. E agora se me desculpades. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.